desta legislatura, o Partido Popular, do ganchete do principal partido da oposición, vai aprobar nada máis e nada menos que 5 leis, entre elas a Lei de Participación no Parlamento de Galicia, a reforma do regulamento do propio Parlamento, a reforma da Lei do Consello de Contas e a Lei de Financiamento de Partidos, nada máis e nada menos, en pleno mes de agosto. Con respecto a reforma do regulamento, a reforma da Lei do Consello de Contas, dende a Alternativa Galega de Esquerdas lamentamos profundamente que a reforma dunha lei dun órgano estatutario como o Consello de Contas, que emana directamente do Parlamento galego, se teña feito deste xeito. Dende o noso punto de vista, insistimos en que a reforma do Consello de Contas debera terse feito a raíz da constitución dunha ponencia parlamentar que permitira a comparecencia dos membros do Consello de Contas, tamén dos seus traballadores e de persoas con coñecemento en materia de fiscalización das contas públicas, para así acometer un proceso de reforma riguroso e, dende logo, participado. Lamentamos tamén esta premura e esta urxencia reflexada tamén no proceso de ponencia, motivada sen dúbida pola necesidade do goberno galego de rematar este curso político cun branqueo de imaxen do Partido Popular, acosado polos escándalos de corrupción. E lamentamos, finalmente, que esta reforma legislativa do Consello de Contas coincida coa renovación das vacantes pendentes dende hai anos deste órgano e que agora son cubertas, como xa se dixo, sen agardar sequera pola aprobación dun novo marco normativo deste órgano fiscalizador. Un proceso de renovación o dos conselleiros de Contas que se acomete a través dun pacto vis a vis entre o PSOE e o Partido Popular que inclúe o reparto de outros órganos institucionais como o Consello de Administración da CRTVG e a do Valedor do Pobo. Estamos, sen dúbida, diante dun esforzo agónico do bipartidismo por repartirse o poder institucional no límite dunha legislatura esgotada, que no caso do Consello de Contas pretende ademais trasladar unha imaxen de rexeneración democrática, dotando a este órgano de competencias en materia de prevención da corrupción. E se fai precisamente agora, precisamente nestes intres, cando un membro do Consello de Contas, o señor Dositeo Rodríguez, antigo conselleiro da presidencia da era Fraga, permanece imputado polo seu papel como membro do padroado da Fundación Camilo José Cela, que preside precisamente a súa propia filla, e cando este órgano vai a ser obxecto de fiscalización por parte do propio Consello de Contas, o colmo do esperpento. Cando o Partido Popular ten un problema estructural de corrupción no Estado, pero tamén en Galicia. E mesmo cando o Partido Socialista, principal partido da oposición, ten o seu secretario xeral imputado por un caso de corrupción urbanística. Falouse hoxe aquí dun idilio. Eu diría que isto é unha tórrida relación amorosa de verán do bipartidismo para repartirse o pastel institucional a través dun lamentable espectáculo que pouco ou nada contribúe en mellorar a transparencia e a limpeza das institucións democráticas, cando eso é precisamente o que se pretende vender. Pero ben, dito isto, AGE, Alternativa Galega de Esquerdas, asume plenamente as recomendacións da Fiscalía Superior de Xustiza de Galicia. Polo tanto, estamos de acordo co que o Consello de Contas realice funcións de prevención da corrupción. Isto é algo obvio. Pero entendemos que, tal e como defendeu no seu día o Fiscal Superior de Xustiza de Galicia, esta medida ten que ser un complemento de outras medidas que teñen un carácter, dende logo, moito máis importante. Unha delas é a creación dunha unidade específica de loita contra a corrupción. Eso fixo o Fiscal Superior de Xustiza de Galicia. Esa foi outra das recomendacións do Fiscal Superior de Xustiza de Galicia. E tamén dotar de medios materiais humanos o noso aparato xudicial. Pero esa é a senda contraria que está a seguir o goberno galego cando ten os nosos xulgados abafados de traballos, abafados por os expedientes e, dende logo, sin os medios suficientes para poder dar acceso ao dereito á xusticia que debe ter todo o pobo, todo cidadán, toda a cidadanía. Polo tanto, a nosa xusticia está colapsada e a xusticia é o principal medio e o máis eficaz para loitar contra a corrupción. Por todo o dito, non nos sentimos identificados con esta norma, nin polas formas, pero tampouco polo seu contido, polo seu fondo. E por iso presentamos 32 enmendas, das que a realidade é que moi poucas, prácticamente ningunha,
foron aceptadas. Non foi así o caso da emenda número 1, que sí foi aceptada e que permitiu remarcar o carácter externo do Consello de Contas como órgano fiscalizador do sector público de Galicia. Unha palabra, a de carácter externo, que estaba ausente na definición proposta no texto orixinal e que amosa a visión instrumentalizada que o Partido Popular ten desta institución estatutaria. Non tivemos a mesma sorte con outras emendas tamén de importancia. Así, na emenda número 8, pretendíamos que se no exercicio da súa función fiscalizadora o Consello de Contas advirtise indicios de delito contable, se dera traslados dos feitos á Fiscalía de Galicia, ademais da obrigada remisión ao Tribunal de Contas. Pero, como sabemos, un tribunal saturado de cotío pola derivación dos asuntos de todas as comunidades autónomas. Esta emenda non foi aceptada. Procuramos garantir a transparencia e a pluralidade do Consello de Contas a través das emendas 9 e 11, coas que pretendíamos impulsar a presencia de membros da Xunta de Personal do propio Consello de Contas nos seus órganos de dirección, o Pleno e a Comisión de Goberno. Mediante a emenda 10, propuxemos evitar a posibilidade de privatización das funcións do Consello de Contas a través de axencias de fiscalización privada, tal e como vai a recoller o texto definitivo e que, dende o noso punto de vista, supón unha seria amenaza para a independencia do Consello de Contas e para que realice as súas funcións, dende logo, de xeito efectivo. Coa emenda número 12, propuxemos que o incremento de funcións e a creación dunha nova sección para a prevención da corrupción se vise acompañada dos medios materiais humanos necesarios, tal e como, por outra parte, pide o propio conselleiro maior. Pero, dende logo, o Goberno sigue instalado nesa máxima de facer máis con menos, que non deixa de ser unha forma retórica de decir que non vai a facer nada. Na emenda número 15 abordamos unha cuestión fundamental, dende o noso punto de vista, para garantir a independencia e a necesaria confianza dun órgano cunhas funcións tan importantes como o Consello de Contas, como son os criterios de inelixibilidade dos seus membros. Dende o punto de vista da Alternativa Galega de Esquerda, ningunha persoa que teña ostentado a condición de membro do Goberno ou dos órganos do Goberno das comunidades autónomas ou cidades autónomas pode ser conselleiro de Contas. Ningunha persoa que teña accedido á condición de deputado ou senador das Cortes Xerais ou de membro das asambleas legislativas das comunidades autónomas ou das asambleas das cidades autónomas pode ser conselleiro de Contas. En definitivo, ningunha persona que teña accedido tamén á condición de deputado ou senador das Cortes Xerais ou de membro das asambleas legislativas das comunidades pode ser conselleiro de Contas, porque eso afecta directamente non só a súa independencia, sino a confianza que debe ter o propio Consello de Contas. Por outro lado, o límite proposto de 6 anos pode permitir na práctica que un conselleiro do propio goberno actual sexa nomeado membro do Consello de Contas na vindeira legislatura. Dende o noso punto de vista, isto incorpora serias dúbidas sobre a obxectividade que debe ter este órgano. A Alternativa Galega de Esquerdas entende que a capacidade de actuación do Consello de Contas reside tamén na capacidade que teñen os seus traballadores para realizar as súas funcións de xeito independente e sin inxerencias. Por iso, consideramos que a situación dos traballadores do Consello de Contas é insostible debido ao importante número de persoas en situación de interinidade, pero tamén debido ao importante número de nomeamentos por libre designación. Nós entendemos que para que os traballadores do Consello de Contas podan realizar o seu cometido de xeito eficaz, deben contar coa necesaria estabilidade e independencia. Por iso, presentamos as emendas 18, 19 e 20 para garantir unha axeitada e actualizada definición dos diferentes corpos e escalas asociadas coas súas correspondentes funcións, algo que, por outra parte, ven exixindo dende hai moitos anos a Xunta de Persoal do Consello de Contas. Neste mesmo sentido, presentamos tamén as emendas 23, 24, 25, 26 e 27, coas que abordamos a imprescindible integración dos corpos de auditores, letrados e do corpo superior do Consello de Contas e, nas emendas 28, 29 e 30, os mecanismos para facer efectiva esa integración. Coa emenda 31, defendemos o establecemento dunha convocatoria dun proceso selectivo mediante concurso para o persoal interino que leva nesta situación, en moitos casos, máis de 20 anos no Consello de Contas en condición de interinidade. Reservamos, entón, a condición de persoal laboral fixo a extinguir
para aquelas traballadores e traballadoras que non acaden a condición de funcionario ou funcionaria despois dese proceso selectivo. E presentamos tamén a emenda 21, coa que defendemos o necesario incremento do réximen sancionador polo incumprimento dos requerimentos efectuados polo Consello de Contas, pero tampouco foi efectuada. Como se pode previr a corrupción sen unha sanción cunha mínima capacidade disuasoria? Pois tampouco se apoiou o incremento do réximen sancionador no Consello de Contas. Neste mesmo sentido, a emenda 22 establecía a obriga de informar ao Parlamento de Galicia, pero tamén ao Ministerio Fiscal, sobre a falla de colaboración ou a obstrución das funcións que lle son propias ao Consello de Contas. Tampouco foi aceptada. E, finalmente, e tal e como vimos facendo nas recomendacións ás memorias do Consello de Contas, defendemos a través da emenda 32 a necesidade de adiantar a data da remisión da conta xeral, poñendo como límite o 30 de xuño do ano seguinte ao exercicio fiscalizado, algo co que, por outra parte, concorda o propio Consello de Contas. Así o puxe de manifesto na derradeira comisión o conselleiro maior. E é algo que xa se fai en outras 6 comunidades autónomas do Estado. E isto, ademais, permitiría darlle vixencia aos resultados da fiscalización efectuada. Tampouco foi aceptada. E este foi, en definitiva, o triste resultado do trámite desta reforma legislativa do Partido Popular. Un novo exercicio de posta en marcha da trituradora de papel para as enmendas da oposición. E o que é máis grave, un novo exercicio de endogamia parlamentar. E iso é, evidentemente, o que a cidadanía xa percibe, a endogamia parlamentar do bipartidismo para repartirse o pastel institucional. Máis nada e moitas gracias. Gracias, señor Vázquez. Grupo Parlamentario Socialista.